Pero non todo na Semana Santa son procesións. Ángela Loira, as vacacións e o lecer forman parte tamén destes días e aí en Manzaneda sábeno ben. Como poden comprobar, a neve volve facer acto de presenza na zona de montaña de Manzaneda, que ademais estes días festivos está chea de esquiadores e de turistas. Cunha temperatura de 0 graus e cun espesor de neve de 80 centímetros, a xornada fixo feliz a moitos afeccionados. Este é o aspecto que presenta a estación de montaña de Manzaneda. As nevaradas dos últimos días permitiron abrir as 19 pistas e os deportistas contan con máis de 14 kilómetros esquiables. Dende primeira hora da mañá non para de chegar xente que aproveita estes días festivos para subirse aos esquís ou a tabla de snow. Soy mejor de snow que de esquí. Es mejor porque la tabla está más guapa y todo. Pero bueno, arriba está chungo, ¿eh? Hay bastante neve. Para esta temporada está bastante bien. Aprovechando, claro. Mañana hay que trabajar, pero bueno, hoy aprovechar al máximo. Hay que aproveitar, claro, queda pouco. Xa ahora veis a primavera e a neve xa se vai. Hai que disfrutar un pouco. E as previsións son tamén moi boas de cara a fin de semana. Son as últimas 24 horas a estación acolleu uns 700 esquiadores. Este fin de semana está sendo un fin de semana forte, está chegando moita xente, non só a esquiar, sino tamén de visita para disfrutar do aire puro e da neve. Esta temporada pasaron pola única estación de montaña de Galicia máis de 20.000 afeccionados. Para moitos esta Semana Santa será a despedida da temporada branca. Con todo, na estación agardan estar abertos se o tempo acompaña ata mediados este mes.